e a todos. Estamos aquí para presentar a edición deste ano dos premios Manuel Beiras, que mantemos dende o ano 2000 en colaboración coa Cámara de Comercio en Santiago, un acordo dedicado a recoñecer e a poñer en valor as empresas que empregan habitualmente o galego na súa comunicación. Na pasada edición, coincidindo co 20º aniversario, revisáronse as bases para darlle unha maior presenza e relevancia ao premio Camiño que se continúa neste ano 2020. Non obstante, é o inicio tamén dunha etapa nova na que deben gañar presencia e recoñecemento social para con el aumentar a valoración que o público pode otorgarlles ás empresas que posúen este galardón. Neste camiño introducimos algunhas novidades e reforzamos as actividades que inclúe a convocatoria. De común acordo coa Cámara, revisáronse as normas que viñeron rexendo as anteriores convocatorias. Na nova redacción das bases procuramos explicar con un pouquiño máis de claridade que é o que estes premios queren recoñecer, os seus obxectivos, o que o xurado debe ter en conta para que a súa escolla de empresas premiadas. Queremos que as empresas de Santiago poidan ver recoñecidos non só os atributos tradicionais que se veñen valorando en Manuel Beiras, senón as novas iniciativas, pero máis de accións, tanto globais como puntuais, das empresas que destaquen pola súa innovación, originalidade e impacto. Sabemos que estamos nun período temporal moi especial, na que as empresas tamén tiveron que facer novas tentativas e novos modos de intentar chegar ao mercado. Queremos que teñan tamén a oportunidade de ver recompensado nese sentido os seus esforzos para poñer o galego como instrumento que sigue sendo non só totalmente vixente, senón unha ferramenta fundamental na súa capacidade comunicativa entre nós, para nós, para toda a comunidade galega, imprescindible para transmitir tamén o que é o noso acervo cultural tamén no ámbito económico. É algo que creo que debemos ter moi claro. Creo que unha boa nova que se siga mantendo estes premios, incluso nestas circunstancias, con esta colaboración que mantemos entre o Concello e a Cámara de Comercio. Manuel, se queres decir algo máis? Moi ben, concelleiro, pois moitas gracias. Só desde a Cámara a notar que o ano pasado celebramos o singular, non? Singular e desastroso desde todo o punto de vista quer humano, quer, por suposto, empresarial, non? As empresas estamos a padecer unha situación moi complexa, moi complicada. É probable que moitas das empresas non podan superar esta etapa se é que non buscamos rapidamente unha solución ou se non hai un consenso, nomeadamente algúns sectores ao cal eu pertenzo, que realmente estamos a pasar moi mal, non? Polo tanto, poder celebrar este ano a edición número 21 vai a cobrar, desde o meu humilde punto de vista, un cariz especial, porque o esforzo de mantelo entre as dúas entidades e o traballo que están a facer, as persoas que realmente están tomando man do asunto e que o levan ao día a día, é meritorio, non? Eu creo que vai a ter un significado especial por isto. O que creo que tamén cabe salientar é que a singularización ou a posta en valor das empresas que utilizan o galego de forma normalizada, habitual, como unha parte máis da súa oferta, pois tamén cobran unha especial importancia, como tú ben comentabas, coa mudanza das bases que se ten feito. Neste sentido, eu tamén quero agradecer o traballo feito por as dúas persoas de ambas entidades que levan o peso específico deste traballo, que todos os anos o digo e se enfadan comigo, pero, unha vez máis eu creo que hai que recoñecelo. E o acerto que tuveron no cambio deste apartado das bases,
porque nos atopamos neste momento nunha aposta decidida nesta cidade, ambas entidades, o Concello e a representación dos empresarios, nesta etapa de industrialización da cidade, en concreto no polígono Xeonlla, entendendo que isto é un obxectivo fulcral para o despegue ou para a consolidación da cidade en termos económicos e para obter alternativas ao monocultivo que significa o turismo como única fonte ou como principal fonte de ingresos, que, como vemos, nunha etapa como a que estamos a vivir, sufre sobremaneira. E entón apostar porque recoñezamos aquelas empresas que, falando en termos de futuro e en termos de innovación e en termos de posta ao día no século XXI, consideren que o seu idioma vehicular, tamén de moita no día de hoxe de moita vixencia, o tema da lingua vehicular, pois que utilicen dunha forma natural e como un ingrediente máis do seu traballo, entendendo que isto é estratégico, como ben se recolle aquí na redacción destas bases. Polo tanto, creo que isto é o elemento máis significativo desta nova convocatoria. Por un lado, o feito de poder convocala con normalidade dentro dun ano tan especial, e o feito de apostar por lanzar unha mensaxe cara ao futuro e que poñer en valor estas empresas que, estando en pleno século XXI e sendo absolutamente innovadoras e apostando por procesos de futuro, utilicen a lingua como un elemento estratégico, non só natural. E eu creo que con isto que xa falei da bomba. Vocación plurilingüística moi evidente. Nós temos unha ferramenta lingüística que é o galego, que é a nosa lingua vehicular. A mí unha cousa que me parece moi desastrosa é que reemplacemos esa lingua incluso por linguas estranxeiras, que é algo que non sucede en ningún país do mundo. Cando falamos de competencia plurilingüe, que non sepamos que iso é integrar a nosa lingua no acervo mundial e non sustituir a nosa lingua vehicular polo inglés, como pasa aquí en Galicia e en Madrid, e que se pretenda que os fillos, que os nenos aprendan as súas materias troncais en inglés. Iso realmente non sucede, e o que deberíamos apostar é por unha aprendizaxe nas linguas que son propias de Galicia e do país, que non son outras que o galego e o castelán, pero sobre todo, e aquí defendemos a do galego. Moitas grazas.